Como ven sendo habitual por estas datas, a Cruz Vermella de Boiro celebrou esta fin de semana a súa Asamblea Xeral de Socios, que serviu tamén para facer balance dos datos anuais de intervención social. Un dos datos máis significativos é que durante o pasado ano a entidade atendeu a un total de 300 persoas, na súa maioría destinadas á entrega de alimentos, axudas á escolarización e tamén entrega de xoguetes para os máis pequenos. Vemos que foron 318 persoas maiores as que participaron nos distintos programas, 1.328 foron os adolescentes que se beneficiaron destes programas que temos en ambos municipios, Boiro e Pobra. 225 nenos son os que se beneficiaron de programas dedicados á infancia e 124 persoas son as que recibiron axudas básicas e outro tipo de axudas da Cruz Vermella. Tamén tomaron parte no acto a responsable provincial de Cruz Vermella, Mercedes Casanova, e o alcalde Xoán Xosé Dieste. Os dous destacaron a importancia dos programas que desenvolve a entidade ao longo do ano. Hoxe é unha mañán de recoñecemento e de agradecemento, e sobre todo de coller forzas. De coller forzas porque estamos nun 2018 cheo de retos, cheo de oportunidades, en nos que a Cruz Vermella en Boiro, como en toda a provincia da Coruña, vai a seguir a traballar. Eu, como presidenta provincial, non me podo sentir máis que orgullosa, Rosa, do voso traballo, felicitarvos, animarvos. Felicitando a familia da Cruz Roxa, a todos os seus voluntarios, a todos os seus socios, a toda a súa directiva, a Cruz Roxa de Boiro, evidentemente a Cruz Roxa provincial e a Cruz Roxa de España, unha entidade histórica, moi importante, que xa forma parte da nosa historia, tanto a nivel nacional como a nivel galego, cunha tradición importante. A Cruz Vermella de Boiro aproveitou tamén o acto para proceder á entrega de distincións a diferentes entidades que colaboran con ela, como é o caso do Colexio de Praia Xardín, o Instituto Praia de Barraña, a Farmacia Cima de Vila e o Centro Sociocultural de Abanqueiro. Tamén se homenaxeou a Rogelio Pérez e as voluntarias Belén Artime e Sonia Saavedra.